Kikoriki. Entón, canto credes que vai durar a vosa viaxe? Ai, quen sabe? Así que despidámonos para sempre, por si acaso. E que pasa comigo, Podo ir convosco? Poderíamos deixar algo da nosa equipaxe, así teríamos espazo para Fluff. Vale, Fluff, pero vai bulindo, O afortunado. ¡Hurra! ¡Qué ben! ¡Estamos voando! Ai, detede este traste, levádeme de volta á terra, suplícomolo, por favor, teño medo. Fluff, por que te agochas aí abaixo? Creo que teño medo ás alturas. Ai, que día máis fermoso vai hoxe. Tes medo ás alturas porque pensas, estou voando moi alto, todo parece estar en orde, o globo aerostático é seguro, estou aquí sentado, todo vai ben, é imposible caer. E de súpeto aparece algo interesante alo abaixo. Daquela miro, apenas vexo, volvo a mirar. E despois ocorre algo imprevisible. Un refacho de vento, esvaro e caio en baixo. Socorro! E plaf, xa está, feito pó. Ai, Estás tuleando ti só cunha escena que imaxinaches na túa cabeza. que podo facer? Non te preocupes, aténdeme, necesitas levar canda ti un amuleto que te protexa de calquera cousa que poida sair mal, de todos os infortunios, e xa está. Ti tes algún que poida protexerme? Un amuleto deses? Non, é algo parecido a isto, pero isto non é. Deixémolo por aquí. Ten que estar por aquí. Non vexo nada sen as lentes. Onde os metería? Aquí. Se cadra serve. Ata ten un cordel para levar colgado. Vou chatar ben forte. Estás segura de que isto me vai axudar? Por suposto que sí, estarás completamente seguro. Como é que xa non tes medo? Hai un anaco, tiñas moito. É que agora xa non o teño. Pois xa la veña vai subindo. Non vos preocupedes, todo vai ben. Lo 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 lo. La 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 la. La la la. Vamos, tira. Xa estou tirando. Non teñades medo, todo vai sair ben, seino de certo. A nosa seguridade está garantida. Ui, ui, non miredes, pero a válvula non se abre. Estamos perdidos. Todo vai ben, todo en orde. Fluff, que fas? Vas esvarar, cuidado, suxéitate forte. Parvadas, non me ha pasar nada. Teño o amuleto. É imposible que me manque. Uai! Mentres estea comigo. Fluff! Fluff! Atopeino! Dei con el! Fluff! E é o que dis que atopaches, Olga? Atopei o amuleto! Entón isto daqui, que se supón que é? Non o
o vexo moi ben, pero se cadra non é máis ca un botón vello. ¡Ai! ¡Ai! ¡Axuda, por favor! ¡Que alguén me saque deste traste tolo! Veña, Fluff, achégate a válvula e ábrea. Toleaches, non o faría por nada do mundo! Faino, por favor! Senón, estamos perdidos! Non podo axudarvos, rapaces! Sí que podes! Non! Moi ben, veña logo! Ou no intentar! Oi, ai, oi! Ala, xa está. Acabouse a nosa viaxe en globo. De verdade? De verdade da boa. Moitas grazas. É unha noticia xenial. Agora xa me podo desmaiar.